Hola, bo día, encantada de estar aquí outra vez. Bueno, e tamén Óscar Rey, que tal, Óscar? Moi boas. Hola, que tal? Bo día. Bueno, bo vos día. sodes os profesores que estades ao fronte desta aventura, non? De que vos leva agora a conseguir este premio a nivel nacional. Pois sí, bueno, se me permites que che corrixa, é un premio a nivel internacional. Foi un certame de cine, foi un festival de cine que, bueno, enterámonos de que tiñamos posibilidades de poder presentar algún dos traballos que estamos levando a cabo no instituto, fixemos un curto, unha curta sobre a igualdade pois a través da intelixencia artificial. A nosa intención pois era traballar, como sempre, como estamos facendo na maioría dos traballos que levamos a cabo, pois a promoción de valores e a loita pola igualdade de xénero. E eu quitándovos mérito No, para nada, para nada, para nada. Este International Youth Film Festival, no? Que foi donde gañaches en Plasencia, foi donde vos deron. Exactamente, estivemos 4 días alí, que se me permites, pois unha organización estupenda, maravillosa, e íbamos ca idea, o noso premio xa era pois poder achegarnos alí e tamén amosar un pouquiño que é o que se fai nos centros rurais de aquí de Galicia, e vamos, a experiencia que coa que viñeron os rapaces foi maravillosa, maravillosa. Claro. Óscar, inda que falamos en outras ocasións deste traballo, pero recórdanos un poquiño aos oíntes que non estén o día, que non saiban de que estamos falando, bueno, en que consistiu o traballo que fixeches? Bueno, nós estamos nunha liña de traballo xa embarcados desde hai un ano que consiste en utilizar a intelixencia artificial para, de algunha maneira, promover valores educativos, non? O que fixemos foi embarcarnos nunha curta que o que fai é poñer voz aos reis católicos século XV, a Calisto e Melibea, que son coñecidos na literatura clásica española, e dous alumnos de Baio interactuando con eles, entrevistando aos reis católicos, preguntándolle pola igualdade na época no século XV, xa vos podes imaginar, e os reis católicos e Calisto e Melibea preguntando pola igualdade hoxe. Entonces a moralexa que sacamos é: avanzouse tanto realmente? Sí, avanzouse, pero o que deixamos sobre a mesa que aínda queda moitísimo que avanzar, non? Porque na conversa evidéncianse, pois eso, moitos problemas que hai tamén na actualidade relacionados coa igualdade. Como ben che dicía Fina, para nós foi un premio estar alí, porque claro, 250 curtas de Irlanda, de Argentina, de Lituania, e despois moitas españolas, quedamos 60, pasamos ese corte, vamos a disfrutar da viaxe e resulta que chegamos alí e somos premiados. Bueno, pois eso foi o colofón a 4 días, pois xa vos digo, impresionantes os rapaces que foron, tanto Alicia como Enrique, pois quedaron pois cunha experiencia vital increíble. Fina, o premio é precisamente por eso, non? Pola promoción da igualdade, da non violencia. Exactamente, exactamente. O premio concreto pois foi eso, para o documental no apartado da igualdade e o fomento da promoción de valores e a igualdade, traballar a igualdade de xénero entre os rapaces. Que si xa ten mérito gañar calquera premio en calquera ámbito, si é precisamente nesto, casi, bueno, pois gusta un poquiño máis. Hombre, por suposto, e ademais tendo en conta que traballas con rapaces que están en plena adolescencia e que son os que temos que formar para conseguir un futuro mellor. Eles son a nosa base. Entón, pois intentar desde canto antes, pois comentarlle cousiñas que vamos, que temos que intentar que non se repitan moitas situacións que vivimos no pasado e que intentar pois mellorar a sociedade na que estamos. E eles son o mellor que podemos facer, penso. Bueno. Non todo está... Óscar e eu tamén xa pensamos que non todos os coñecementos se imparten en clase, non todo é transmitir pois cousiñas de teoría, digamos. A través de experiencias, neste caso, pois nós intentamos traballar coa intelixencia artificial, pois valores que lle van a servir evidentemente para a súa vida cotiá e que forman parte tamén da súa formación como persoa, quero dicir. Traballamos nesa liña. Claro. Óscar, non se pode tocar un tema ou utilizar ferramentas de maior actualidade, non? Que estamos coa intelixencia artificial falando todos os días, sempre con medo, e aquí pois demostrades que todo pode ser todo o contrario. Pois mira, ahora mismo estamos abrindo outra espita polémica, dentro de un pouco falará Fina, estamos en dous proxectos embarcados, xa están presentados, un foi á Casa Fundación Manuel María, un traballo sobre videopoemas, e o que fixemos foi directamente utilizar a última ferramenta máis potente de IA que xenera cancións. Claro, isto trae moitísima polémica no ámbito musical, pero claro, nós o que facemos é collemos un poema de Rosalía de Castro, non? Dámoslle vida cunha canción que non existía, estamos vinculando a poesía, por exemplo, á música, facendo que os rapaces toquen a poesía de outra maneira. Non sei se me explico. Entón, ao final, o que estamos abrindo, incluso pois noutros, os rapaces están facendo estes días pois uns vídeos relacionados coa promoción do galego tamén, utilizando a inteligencia artificial, estamos abrindo campos importantes para eles e tocándoos desde a fibra que a eles lle chama a atención, que é pois, utilizando estas ferramentas. As ferramentas, sí, eso falamos noutras veces, poden e deben ser utilizadas nun bo camiño e non ten por que haber ningún problema. Claro. Bueno, todo sexa claro como se utilicen. Bueno, estaba o seu día do libro, estaba pensando que hai uns días, hai unhas semanas tamén se falou dun premio literario que levaron, creo que foi en Xapón, e que a autora despois dixo que se apoiara, se axudara, non que se llo fixera inteligencia artificial, pero que si se apoiara nelo. Fina, cal é outro proxecto que dixo Carlos aí, que había un par deles no que estades traballando, cal é o outro? Pois, bueno, un xa o comentou o Óscar, que é o que presentamos xa hai uns días, que é para o tema de fomentar o uso do galego. Outro que estamos facendo aquí tamén no instituto entre os rapaces tamén, empregando sempre ferramentas de inteligencia artificial. Presentamos un hai pouquiño agora en Semana Santa, para fomentar o mundo rural, traballando un pouquiño o que era o patrimonio inmaterial que temos aquí na zona da Costa da Morte. E, bueno, comentáronos tamén outro que hai aquí pola zona de Baio, que é o de os premios Fouciño. Temos xa unha idea, pois teremos que ir modelando de aquí a uns días para empezar tamén con eso. Aí hai que presentar non un, sino un lote de curtametraxes. Xa, non tería moito sentido nun instituto de aquí indo a todos os lados e non presentarnos aos premios Fouciño. Pois vámoslo a intentar tamén, vamos a irnos aí. Claro, efectivamente. Eu xa sabía que che iba a tocar a fibra. Home, claro, que solo que o primeiro que cando me manden a lista de participantes vou mirar o primeiro si estades aí. Aí miraremos, aí miraremos. Óscar, bueno. Fina, parabéns a vos e parabéns aos alumnos, que Alicia e Enrique, ¿no? Creo que son os alumnos de cuarto de ESO que levaron adiante este proxecto. Unha experiencia maravillosa para eles, algo maravilloso. Eu, como che digo sempre, Josiño, é moi importante que poñades o foco xa non só no IES de Baio, sino en todos os institutos que se fan cousas maravillosas na Costa da Morte. Moitas veces, pois o que non se coñece, pois parece que non se fai, non? Pois, a educación pública fai moito, fai moitísimo, de verdad que sí. Nós neso estamos, e logo da 1:15 estaremos en Cerceda, que están os alumnos de Muxía lanzando un satélite e tamén vamos a estar alí con eles. Claro, moi ben, moi ben, interesante tamén. Claro, no, claro, home. Unha aperta grande, parabéns para vos e para o alumnado. Un saúdo. Gracias a vos, veña. Chao, chao, chao. Chegamos a unha, servizos informativos e logo continuamos vivindo a Costa da Morte.